Yo esta es la novena crisis que he tenido. En las otras ocho salí fortalecido. Y de esta vez vamos a salir mucho más. Tenéis que perdonarme, tengo mal la garganta. Estoy con comprimidos que me ha dado el doctor Silveira, que no es médico, pero es mi hijo, de Vaporisa. José Silveira forma parte de esas ocho grandes fortunas galegas que suman 73.000 millones de euros de patrimonio, tanto como a dos más ricos de Madrid y Cataluña juntos. Dinastías que os medios presentan como ejemplos a seguir, pero que en estos años de crisis ampliaron a su riqueza y poder a costa de precariedades de trabajadores, de privatizaciones de recursos y de concesiones públicas muy favorables. Silveira, además de vicepresidente de la aseguradora Aegon España, preside o holding a nosa Terra 21, das que forman parte. El Cano, na vieira propiedade do Estado privatizada no ano 1997 polo PP, nunha operación financiada por CaixaNova. Conta con filiais en diversos países. Remolcanosa, concesionaria de salvamento marítimo nas nosas costas, acusada durante o xuízo do Prestige de ter negociado un rescate privado alleo á concesión. Hospital privado máis grande do Estado, Povisa, en Vigo, que desfruta dun concerto privilexiado coa Xunta por valor de 600 millóns de euros para 9 anos, que cobre uns 130.000 usuarios. Os beneficios imparábeis do grupo foron, porén, para ellos a precarización das traballadores e traballadoras do hospital, que nos últimos anos viron mermados os seus dereitos e salarios. A Xunta, que garante o 75% do financiamento do hospital, desenténdese por completo do recorte sobre o persoal. Un negocio redondo para Silveira. En todos os conflitos e cualquier problema que hai dos traballadores no Hospital Povisa, nunca, xamais, se intermeteron e trataron de buscar ou de conseguir unhas melloras para todos nós. Todo o contrario, o que fixeron foi desaparecer e decirnos cada dous por tres que a súa función solo é económica en canto ao concerto que teñen con Povisa, a relación laboral que teñan cos traballadores non se implican para nada, co cal sempre nos han deixado totalmente o marxen e con unha peculiaridade que hai quen sufra as consecuencias de toda esta negativa e de todo o que están facendo as administraciones públicas non presionando a empresa para que haya unhas condicións laborais decentes, son os usuarios que acuden a Povisa, onde o 75% é Sergas e si é responsabilidade da Xunta, da Consellería da Sanidade, de Inspección dos Sergas, de que isto se cumpla. Desde o ano 2009 existe unha ofensiva contra os dereitos dase dos traballadores de Povisa, aumentando as desigualdades entre categorías, empobrecendo salarios, precarizando o emprego e diminuindo o persoal, mentre os beneficios non fan máis do que medrar. Un proceso que foi posible gracias aos novos supostos que se aplicaban coas reformas laborais do PSOE e PP. A maioría do persoal está medicado, eu estou medicada para ir a traballar, as miñas compañeras están medicadas para ir a traballar, hai un ambiente moi difícil porque a situación laboral é incómoda porque non sabes se mañán vas a ter unha carta de despido encima da mesa, unha reducción de xornada, non sabes se vai a cambiar o convenio, o teu compañero se te vai pisar ou non te vai pisar, tes o xefe que te está presionando, tes a supervisora que te está presionando, o compañero que te ponga zancadilla, é moi difícil traballar así, e sempre o digo, traballamos con persoas. E traballar así é moi difícil, tens que estar concentrado, tens que intentar ter unha sonrisa con eles, e me parece moi difícil traballar así. O de arriba non lle importa, a dirección non lle importa, solo ve ao final que asa tantos millóns me entran de ganancia, tantos de pérdidas, é o único que lle importa, e a mí me parece moi triste eso. Durante todo o período, a sección sindical da CIGA, maioritaria no comité, colocouse a vanguarda da loita. Primeiro, nunha fase de loita unitaria na que logrou arrastrar outras centrais, nos últimos tempos dando a cara fronte á capitulación doutras.
los sindicatos serán los primeros que estarán dispuestos a poner en vereda todas las cosas por la cuenta que nos tiene a todos. Menos mal que a nuestra sección Alí en Povisa somos una piña muy grande, con las ideas muy claras. Estamos siempre, ainda que sea solo un trabajador que quiera defender o seu, vamos a estar siempre ahí apoyando en todo, y por eso no tiramos a toalla, pero no es fácil trabajar en ese ambiente, tanto no puesto de trabajo como después dentro del comité y después no entorno todo que hay alrededor del hospital. Los recortes no inciden en la misma medida en todas las categorías. Enfermeiras e en mayor medida auxiliares, celadores e limpadoras sofren en mayor medida a política da empresa. Falamos de limpeza, que no ano 2012 despediron a 27 compañeras da limpeza despois de haber reducido a súa xornada a 35 horas. Quedaron solo 12 desas 27 que despediran e desas 12 ahora mismo hai 10 que están para a limpeza de servicios especiales como é quirófanos, UCI e nefrología. O resto é unha subcontrata que se carga de limpar o hospital. Pero estas 10 compañeras que están ahora mismo están en unhas condiciones moi precarias, con un exceso de traballo, con unhas quendas que cada vez que a empresa le apetece ya as cambia, sin consultar con elas, sin un aviso previo de bastante tempo para que ti podas acondicionar a túa vida familiar. Despois están o colectivo de celadores e de auxiliares, sobre todo as auxiliares, ese colectivo ahora mismo máis precarizado. Teñen unhas quendas malísimas, rotan por todas as plantas de hospitalización, cando antes o personal era fixo de plantas e ti tiñas a ventaxa que tiñas e que ti sabías que pacientes tiñas, sabías que doencias tiñan esos pacientes, os controlabas, ahora non, ahora ti un día estás en unha planta, outro día estás en outra, co cal non sabes absolutamente nada do paciente que tes ingresado. Os accidentes laborais aumentaron considerablemente por encima do resto do persoal. É un colectivo que ahora mismo a maioría deles está medicado. Temos compañeiras que acuden cada 2x3 ao servicio de urxencias con desmayos, con crisis de ansiedad. O tempo, o Comité de Administración de Povisa, a fronte do cal se atopa un dos fillos de Silveira, mantén unhas remuneracións millonarias. No ano 2015, Povisa aplica un ERE de extinción por causas económicas, técnicas e organizativas para 56 traballadores e traballadoras. Despois das denuncias realizadas polas representantes sindicais, retírase en base ao incumprimento dunha das cláusulas do concerto. 7 días despois, a empresa resposta con 13 despedimentos por causas técnicas e organizativas, 10 celadores e 3 administrativos. Entón, cando un dos despedidos propón realizar unha folga de fame, iniciativa a que se suma a CIGA. Todas as protestas, concentracións, manifestacións, folgas, agotáramos todo. E era a nosa maneira de decir que en este hospital as nosas condiciones cada vez son peores, que non estamos prestando unha sanidade de calidade, que os usuarios que van a Povisa son usuarios de segunda e de terceira categoría, que aquelo había que parar, lo que non podíamos seguir así, e ese foi o motivo de por que rematamos facendo unha folga de fame. Negan que fagan torturas. ¿Cómo se chama encender e apagar as luces cada media hora onde están os folguistas durmindo? Estes feitos xa están denunciados na inspección, no xulgado e na fiscalía. Esta dirección minte constantemente, como minten todos os empresarios en este país, aos que de unha puta vez temos que decirlle basta. E basta non significa salir solo ás rúas e manifestarnos de vez en cando. Foi dura pasar esos 15 días, pero a pesar deso, as persoas que participamos, que fomos Carmen e eu pola CIGA, o traballador despedido Alejandro e o compañeiro Eduardo del sindicato SEGAPS, nos pensamos que si tuvo unha boa repercusión, inda que se tratou de tapar e a través dos medios de comunicación salía o mínimo do mínimo. Si sabemos que foi unha folga que tuvo repercusión a nivel non só nacional, sino tamén estatal, que se tratou de tapar por parte da dirección e das administraciones públicas e de decir que non pasaba nada cando si todo o mundo sabía que estaba pasando algo. Non conseguimos que os despedidos foran readmitidos, pero sí conseguimos que non houvese máis despedidos, porque sabíamos que a dirección
non quería pararse aí, sabíamos que quería desfacerse de outros colectivos e conseguimos que de momento eso este parado, conseguimos que por primeira vez en todos os procesos que levamos Bravo Boss se sentara co comité de empresa e con inspección de traballo para tratar ese tema e tratar de que a empresa non seguira despedindo. Algunhas cousas se conseguiron, pero pensamos que debimos haber aguantado un pouco máis ca folga de fame e pensamos que era un pulso que estábamos tendo ca empresa, que creemos que estábamos a pique de poder conseguir o que realmente queríamos. Nos faltou unos días máis. Porén, a Xunta persiste na súa actitude de plena complicidade con todo o padecido polo persoal de Povisa. E é que as portas xiratorias tamén contan neste conflito. Rocío Mosquera, conselleira de Sanidade de Feijó na etapa de maior conflictividade, foi xerenta do hospital privado Nosa Señora da Esperanza de Santiago, tamén propiedade de Silveira. Xamais se quixo reunir co persoal. Ao final abandonou o cargo, servindo de chivo expiatorio do escándalo da posta en marcha do hospital privatizado Álvaro Cunqueiro, tamén en Vigo. Ademais do servilismo da política de dereita, as diferentes denuncias presentadas contra a empresa prolónganse desmedidamente no tempo, evidenciando tamén que os tentáculos do Silveira se estenden ao ámbito xudicial. Me alegro tamén que este aquí un magistrado del Supremo, al cual le quiero mucho. Que joder, estamos fiscal de Vigo, fiscal de toda Galicia, esto es la repera, vamos, de la Audiencia Provincial, cualquiera hace algo aquí mal, E por se fora pouco cos poderes executivo, legislativo e judicial en contra, as compañeiras da sección sindical da CIGA teñen tamén que lidiar co entreguismo doutras centrais. Agora estaba o CT con comisións e imposible. É imposible porque, inda por riba, non é que a liderante diga as cousas, van por detrás, van en contra dos traballadores. Eu creo que se puderan empeorar o convenio, empeorarían para os traballadores. Van en contra de algo que diga a CIGA, van en contra, inda que pode beneficiarse un traballador, eles van en contra. Teñen reunións a espaldas dos traballadores. O que diga a asamblea, lle dá igual, non queren facer asambleas. Entonces seguimos sendo o sindicato mayoritario, pero non temos a maioría. É moi difícil traballar, intentar sacar algo adiante, intentar sacar un conflito adiante. E yo diría que los otros sindicatos, que es Comisión Obrera y UGT, eran normales y lógicos, además, y que me ayudaban a mí a seguir estando contento, que es importante. Na actualidade, o conflito en Povisa segue latente, como boa mostra dun período de crise que veu para quedarse, e no que o capital quere agrandar os beneficios en base á precarización de amplas capas entre a nosa clase. É demostrativo, ademais, de que os mesmos que falan do libre mercado e de mans invisíveis son os mesmos que se lucran impúdicamente do erario público mediante concertos realizados á carta. Os mesmos, tamén, que desfrutaron de financiamento privilexiado a costa da expoliación das caixas galegas e das privatizacións pilotadas por Rodrigo Rato en 1997. Os mesmos, en definitiva, que se benefician dun contexto de crise que está a colocar na miseria a maioría social. Yo no soy ni de izquierdas ni de derechas, soy empresario, pero sin empresarios, a no ser que decidamos ser comunistas, y entonces ya hacen falta las empresas. Temos que asumir as consecuencias da nosa loita, pero temos que seguir adiante para que todos e todas consigamos meter unhas condiciones laborais boas e, sobre todo e en especial, para que os usuarios que acuden ao Hospital Povisa sean usuarios de primeira categoría, estén ben atendidos, estén con un personal que, desde logo, non está estresado, nin medicado, nin sobrecargado, e esa é a nosa prioridade e o que vamos a seguir facendo daqui en adiante. A loita vai ser longa, pero na CIGA sabemos que merece a pena dar esta batalla.